O anhelado comedor do Colexio de O Piñeiriño de Vilagarcía poderá entrar en funcionamento este mesmo curso. A Xunta xa deu o visto bo ás obras que permitiron converter uns antigos vestiarios nun comedor para preto de 70 alumnos. Unha das cuestións que tovemos en conta aquí foi que este era un terreno que se inundaba. Entón metémoslle por debaixo un sistema de ventilación para que a auga discurra con forma de cavity para que os nenos estuveran sempre cos pés secos. Entón foi unha das cousas que nos complicou bastante a obra, porque hubo que levantar o nivel xustamente un paso que hai ali diante. E aí, como vedes aí fora, tamén tivemos que poñerlle desnivel hacia fora por o motivo ese de subir o pavimento. O comedor conta cun espazo de preto de 140 metros cadrados, nos que un catering servirá comida aos nenos que se inscriban para empregar este servizo. A AMPA será encargada da súa xestión e agardan que teña unha boa acollida na comunidade escolar. É unha pelexa de varios anos e por fin o temos aquí. Xa digo, unhas poucas menos prazas do que pensábamos, pero bueno, ben, para arrancar. Seguramente enchamos, como dicía antes o director, enchamos o comedor a partir do ano que ven, ou a partir do curso que ven, porque agora estamos a mitad de curso e, bueno, hai familias que xa solucionaron esa demanda que tiñan, pero, bueno, sí que hai moita xente interesada. As instalacións son unha realidade grazas a un investimento de máis de 75.000 euros e a colaboración entre Xunta de Galicia e Concello de Vilagarcía. Na visita que hoxe realizaron as instalacións, ambas administracións destacaban esta relación. Estamos a falar de que alrededor de 150.000 euros investiron, ou algo máis incluso, nestas últimas semanas aquí en Vilagarcía, fruto, como digo, desa colaboración entre o Concello e a Xunta de Galicia. Por lo tanto, creo que é unha aposta importante na que vamos a seguir traballando, na que hai moito máis que facer, evidentemente, en Vilagarcía, como moitos concellos. Isto é froito da colaboración entre dúas administracións. É certo que os centros educativos, pois a competencia non é directamente os concellos, pero sabemos que nestes momentos pois hai que arrimar o ombro, que os concellos temos que colaborar. Corestouriz tamén apuntou que xa están rematadas as obras de cambio dos falsos teitos e iluminación nas aulas do Colexio Rosalía de Castro de Carril, que se executaron cun orzamento próximo aos 60.000 euros.